Saudos, que tal como están, aínda que sempre se caracterizaron por ser unhas festas máis dos compostelans, o alcalde considera que desta vez a ascensión tivo moito parecido co apóstolo. Martiño Noriega baséase na cantidade de xente que participou nas distintas actividades e o gran ambiente dixo que se viviu en varios puntos da cidade. En total, o concello contabiliza unhas 60.000 persoas, sendo a Feira Cabalar a que rexistrou máis afluencia. Arredor de 60.000 persoas, unhas 5.000 máis que o ano pasado, desfrutaron das festas da Ascensión. A cifra daba esta mañá o alcalde durante o balance que fixo destes días de festexos. Martiño Noriega considera que a programación foi moi exitosa e que o ambiente vivido na cidade foi moi semellante ao do Apóstolo, unha celebración que se considera menos local. As propias festas, que eran máis de consumo interno, pero foron... mimetizáronse bastante cas do Apóstolo en canto a participación e ocupación da cidade, non? Porque todos sabedes que as festas da Ascensión son máis as festas nosas da cidade, máis picheleiras, e logo as festas do Apóstolo son as festas máis tamén para toda a xente que nos visita. Pero en este caso creo que se deron os dous elementos que na Ascensión non coincidían tanto, na asistencia e na participación. A cidade estaba abarrotada. E que a valoración que fai o goberno é dunhas festas moi populares e moi concurridas dirixidas a todas as idades. Foron para todas as idades, para todos os gustos e, sobre todo, foron populares porque todo ten pros e contras. Un modelo de gratuidade dos concertos favorece, evidentemente, a participación, de que non se pode permitir moitas veces pagar por grandes concertos. A actividade que concentrou a máis persoas foi a Feira Cabalar cuns 22.000 visitantes. O concerto de los 40 na Quintana con Miss Cafeína reuniu a 4.500 cidadáns, mentres que as orquestras da Alameda contaron cunha media de 2.500 seguidores. Gran éxito tivo tamén a chegada a Santiago das Tropas da coñecida saga de Star Wars cunha estimación de 4.000 persoas. Pois o voceiro do PP, as festas non lle produciron nin frío nin calor. Así volveu expresar Agustín Hernández para referirse á programación destes días, nos que faltou, dixo, algunha actuación de renome. Pero máis alo dos festexos, os populares anunciaron que presentan de novo unha proposta para que o goberno preste atención ás áreas fluviais do río Tambre. O ano pasado por estas datas, o Grupo Popular levaba ao pleno unha proposta para que o goberno se ocupara de revitalizar as áreas fluviais do río Tambre na zona da Barciela e de Chaián. Unha actuación que, segundo aclaraba hoxe o voceiro do PP, non se levou a cabo a pesar de ser aprobada na sesión plenaria. Agustín Hernández anunciou que repetirán de novo esta proposición para que Compostela Aberta mellore estes espazos e se esforce en dalos a coñecer a cidadanía para o seu uso e desfrute. Curioso que un espazo fluvial que é merecente de ser considerado lugar de interese comunitario e estar integrado na Rede Natura da Unión Europea, non mereza o mesmo recoñecemento por parte da acción municipal, por parte do goberno de Compostela Aberta, que é un goberno moi ecologista, moi amante do medio ambiente de cara á galería, no postureo político, pero logo despois na práctica cotía, a verdade é que esquece totalmente eses principios de respecto e de cuidado pola naturaleza, non? Noutra orde de cousas, Agustín Hernández volveu referirse ao programa das festas da Ascensión como un programa que non produce nin frío nin calor, carente, dixo, de actuacións que chamaran atención e puideran atraer a máis xente. E que xa non é a primeira vez que o voceiro popular destaca os concertos de renome que se celebran noutras cidades como na Coruña, que entre outros artistas contará ca presenza de Ricky Martin. Por certo, que o voceiro do PSOE, que tamén valorou o bo ambiente das festas, considera que o intento de descentralizar as actividades non resultou. Para Paco Reyes, o casco histórico volveu ser o punto neurálxico destas datas. Ademais, o socialista considera que hai que mellorar algunhas propostas interesantes como o mercado ecolóxico do ensanche. O igual que o alcalde, dende o Grupo Socialista tamén falan de moi bo ambiente durante estes días pasados coas festas da Ascensión e de moita participación. De todas maneiras, o voceiro do PSOE non é tan optimista co intento de extender as celebracións por toda a cidade. Para Paco Reyes, o casco histórico volveu concentrar as masas. Eu vin moi concentrado todo o movimento de xente no casco histórico. Por lo tanto, eu entendo que ese intento de descentralizar as festas da Ascensión, que é certo que ademais son as festas máis propias de Santiago e da contorna de Santiago, moito máis que xente de fora do noso concello, pois o certo é que eu veixo que non avanza no sentido máis axitado ese nivel de descentralización.
Noutra orde de cousas, Reyes anunciou que o seu grupo vai solicitar máis recursos para os xulgados de Santiago. Concretamente, os socialistas reclaman un xulgado específico para os casos de violencia de xénero e pregúntanse por que non se creou na capital galega unha sala para atender as reclamacións das chamadas cláusulas solo, cando si se habilitaron nas capitais de provincia e en Vigo. A nos faltanos un xulgado de violencia de xénero específico, de violencia de xénero, a nos faltanos o terceiro xulgado do contencioso administrativo, a nos faltanos un cuarto xulgado do social, a nos faltanos un xulgado mercantil. E agora, ademais, novamente, pois hai claramente, se comete unha altra, se con Santiago de Compostela e canosa partido judicial, o negarlle un xulgado específico para estas reclamacións de cláusulas hipotecarias. Pois para o BNG as festas foron continuistas. Palabras de Rubén Cela, arredores da rotonda de Conxoalí celebrou hoxe o BNG un acto simbólico co que quere exixir a Fomento que cumpra co seu compromiso e faga dunha vez a humanización da zona acorde ás necesidades do barrio. Hai case un ano que remataron as obras do túnel de Conxo. Foi daquela cando a entonces ministra de Fomento Ana Pastor presentaba un proxecto de humanización para a superficie da rotonda. Unhas obras que quedaron no esquecemento, pese a que o novo titular de Fomento comprometeuse a facelas. E por iso que o BNG iniciou hoxe unha campaña pedindo que se pase das palabras aos feitos. E que veciños e veciñas, cando crucen dun lado do barrio ou outro barrio a outro lado do barrio, pois non teñan a impresión de que están cruzando un periférico. Eso é humanización, non? Eso é o que está comprometido con Santiago de Compostela e nos creemos que o tempo de boas palabras xa rematou por parte do Concello e por parte do Ministerio e nos o que vamos a exixir é que este sexa o tempo dos feitos, non? E o feito pois é o cumprimento dunha promesa adquirida de xeito solemne e pública neste mesmo sitio pola ministra Ana Pastor, polos sucesivos alcaldes de Santiago e polo tanto BNG o que vai a facer é seguir presionando. O voceiro nacionalista lembrou que non é só humanizar a zona, senón arranxar os acabados do túnel. O BNG continuará con outras accións de protesta e presentando iniciativas ao Pleno co obxectivo de presionar a Fomento para que inicie os traballos canto antes. En canto ás festas da Ascensión, o BNG tildas de continuistas. Moi continuistas no bo e no malo, non? Eu puiden disfrutarlas bastante e agardo que moitos veciños e veciñas pois tamén o puderan facer, non son as festas máis nosas e eu nese sentido pois creo que seguir unha liña pois bastante continuista, non? Ao final pois hai actividades que están xa moi consolidadas no tempo, desde o tema da feira cabalar, o campeonato de chave, o determinado tipo de actuacións que hai pois nos espazos públicos do casco histórico e en definitiva, bueno, pois eu creo que foron unhas festas aceptables. Seguimos co obxectivo de dar a coñecer a historia da nosa cidade. O Concello presenta hoxe un amplo programa de visitas polo Castelo da Rochaforte en Conxo e a Muralla. Serán totalmente de balde e contarán cun guía especializado en historia da arte. O Castelo da Rochaforte en Conxo é un xacemento arqueolóxico catalogado como ben de interese cultural e cunha inscrición cronolóxica de ocupación definida entre o século XIII e o XV. Na actualidade está a ser estudado mediante excavacións arqueolóxicas. Co obxectivo de pôr en valor a riqueza do noso patrimonio, o Concello de Santiago presentaba hoxe un amplo programa de visitas guiadas polo castelo e polas murallas da cidade, que se desenvolverán ata o vindeiro 30 de novembro. Preséntase un programa que pretende dar a coñecer cun discurso divulgativo e didáctico a historia da nosa cidade e non só pechada no que é o contorno da cidade histórica, sino cun referente moi importante para a historia desta cidade como é o Castelo da Rocha. As visitas faránse en grupo e o guía será sempre un especialista en historia ou historia da arte. Ademais, hai posibilidade de escoller entre tres programas. Planteamos tres programas diferentes. Un programa únicamente centrado en la visita de la ciudad, un segundo programa centrado en la visita al Castillo de la Rocha y un tercer programa que es una visita combinada a los dos sitios. La gente podrá apuntarse en una excursión, en la otra, o plantear la combinada. Os centros educativos ou colectivos socioculturais interesados terán reservados os martes e mércores. Ademais, as visitas son gratuitas e para inscribirse non hai máis que visitar a páxina web.
Arranca a segunda edición do programa Compostela Máis Solidaria. Trátase dunha proposta posta en marcha polo Concello e pola Coordinadora Galega de ONGs para o Desenvolvemento, co obxectivo de defender os dereitos humanos e crear conciencia sobre a pobreza extrema que están a experimentar milleiros de persoas en todo o mundo. Actualmente, máis de 2.000 millóns de persoas viven en situación de pobreza extrema e as cifras de desigualdade global non teñen precedentes. Co obxectivo de sensibilizar os cidadáns sobre esta realidade, o Concello e a Coordinadora Galega de ONG pro Desenvolvemento organizan a segunda edición do programa Compostela Máis Solidaria. O evento achegará a nosa cidade un total de 30 actividades que se desenvolverán nos centros socioculturais. Desde obradoiros dirixidos a nenos e nenas, tamén a persoas adultas, sobre comercio xusto, contacontos, cociña internacional, hasta unha mostra de cine documental ou charlas, debates e exposicións interactivas que pretenden eso, expandir conciencia e solidaridade en todos os ámbitos e espazos da nosa cidade. Entre as novidades destaca a mostra de cine documental, unha proposta que traerá seis curtas e longametraxes que retratan realidades como as das migracións ou o dereito a unha vivenda digna. Segundo a vogal da Coordinadora Galega de ONGD, Lorena Seijo, son actividades que queren crear conciencia, pero a vez divertir a pequenos e maiores. As actividades están plantexadas como espacios de convivencia, ¿no? En que aprendamos uns doutros, non é, bueno, pues vou escoitar unha charla que me boten o rollo sobre esta temática aquí, xa está, é para a miña casa. Non, todas teñen unha parte moito máis participativa. Outra das novidades este ano será a Feira Solidaria, unha proposta de rúa na que se ofrecerán actividades para todos os públicos e na que haberá postos de venda de produtos de comercio xusto e de información das ONG. Será o 16 de xuño na Praza Roxa. Toca mirar cara ao ceo para saber que tempo teremos nos vindeiros días. Unha información que nos achega, como a sempre, Meteo Galicia. Mañá martes agárdanse ceos que alternarán nubes e claros con bancos de néboas matinais, que mesmo poderían deixar algún chubasco treboento. As temperaturas mínimas continuarán sen cambios, mentres que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso na metade sur. O mércores teremos unha xornada semellante á anterior. Así esperanse ceos que alternarán nubes e claros con bancos de néboas matinais e nubes de evolución que poderán deixar algún chubasco. As temperaturas mínimas non terán cambios e as máximas ascenderán. O vento será feble do norte. Os xoves os ceos manteránse pouco anubrados, con intervalos de nubes altas en xeral agás no litoral, onde amenceremos con brétemas que se irán desfacendo co avance do día. As temperaturas van descender e o vento soprará frouxo de dirección variable pola mañá e do noroeste á tarde. O martes en Santiago espertaremos con ceos anubrados e cara tarde abriránse algúns claros. As temperaturas máximas subirán ata os 22 graus e as mínimas manteránse nos 14. O mércores teremos nubes altas pola mañá e cara tarde os ceos alternarán nubes e claros. As temperaturas máximas ascenderán e as mínimas van baixar. O xoves amenceremos con ceos anubrados e pola tarde quedarán despexados. As temperaturas máximas baixarán ata os 24 graus e as mínimas ata os 9. O vento soprará feble de dirección variable. Antes de rematar, repasamos algunhas actividades de interese na nosa axenda cultural.
Isto é todo pola nosa parte, non se movan que agora chega toda a información deportiva con Silvia Castiñeiras no seu programa Punta e Tacón. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.